Boa tarde. Quería lle preguntar pola situación na CR Tubega. Coñecemos unha denuncia dun novo traslado forzoso que a propia traballadora atribúe unhas críticas a Núñez Feijóo. Están convocadas dúas xornadas de folga novas, hai un comunicado do Colexio de Xornalistas dicindo que a situación se deteriora nos medios públicos galegos. Quería lle preguntar se vostede considera que está unha situación de normalidade e se está conforme coa imaxe que se proxecta con esta situación. E, por outra banda, quería preguntar pola moción de censura. Como se justifica que o PP vai a votar, se vai a abster nesta ocasión, cando na anterior votou que non? Gracias. Sí, en verdad. Sí, mire, non coñezo o caso que usted se refire, evidentemente non o coñezo, unha decisión da dirección da compañía, lóxicamente, nin me consultan, nin teñen por que facelo. Respecto ás manifestacións e a folga secundada por unha parte da plantilla, de logo non a súa totalidade, bueno, absoluto respeto, aquí hai dereito de manifestarse sempre que sea dentro dos cauces legais e de respeto, por tanto, pouco que decir. Respecto da imaxe en que se está proxectando, home, o ideal é que non se produzan este tipo de situacións, pero son perfectamente legais. Eu non teño nada, absolutamente nada que decir. Eu volvo cada vez que se me pregunta sobre as prácticas da compañía, insisto, entendendo e respetando todos os pareceres, creo que o aumento nas audiencias que se produce sistemáticamente, sobre todo en determinadas franxas, o que fala de que, ao final, que en tenga capacidade soberana para decir que quere ver en cada momento por onde se quere informar, elixe a compañía pública de Televisión de Galicia cada vez con máis intensidade. Eu creo que é unha boa noticia en xeral iso. E respecto a outra pregunta, creo que o que non sería entendible é decir que como se fixo algo nunha ocasión anterior, por lo tanto, se queda absolutamente atado para tomar a seguinte decisión nunha situación nova polo que se fixo. As circunstancias son diferentes, a dirección do partido tamén é diferente, e isto, ao final, a decisión de absterse nesta ocasión é unha decisión tomada pola dirección nacional do meu partido, que eu entendo, e, de logo, teño que decir que secundo absolutamente o único beneficiado, teño dito máis ocasións por esta moción de censura, ou, polo menos, o máis beneficiado, con máis intensidade e máis directamente, é o presidente do Goberno. Isto é unha moción de censura condenada ao fracaso, non hai a maioría parlamentaria para que salga adiante, polo tanto, na miña intención, un voto afirmativo sería darle unha foto e un discurso ao presidente do Goberno que, sinceramente, non merece. Xa, dixen, a opinión que me merecía a presentación da moción de censura, creo que un erro por parte do partido que a promove, vemos todo o que se está producindo ao redor desta moción de censura, iso que ainda non comenzou, e creo que para a gobernabilidade de España e para os objetivos que din perseguir con esta moción de censura, creo que non están acertando, sinceramente, e entendo e apoio a postura do meu partido de abstención.